loita pola defensa do río Ulla e pola defensa da ría da Arousa traenos hoxe aquí. A loita e a mobilización e a resposta obrigada e necesaria contra a mina de Toro e contra a Altri e a resposta obrigada e necesaria ante un goberno galego entregado a proxectos depredadores e proxectos coloniais. Temos que paralos dunha vez.